abastecimiento, que iso a 4 anos vista non é factible, pero bueno, hai que empezar porque en 4 anos non se fixo nin un solo metro de abastecimiento, nin un solo metro de alcantarillado, ni uno, es que ni uno en 4 anos, e iso é moito, porque, hombre, eu xa non digo que os planes de aquí que están atrasados, pero hai algúns sitios en todas as parroquias onde sabemos todos que hai 3 ou 4 casas que teñen un alcantarillado seguramente a 30 metros ou a 40 metros, que iso é obra que pode asumir o Concello. O Concello non pode asumir, pois, ao mellor todo o alcantarillado do campanario, non? Que ten que vir a Diputación, pero esos casos puntuales, unha derivación para 2 ou 3 casas ou tal, iso había que facelo, e non se fixo ningún metro de. E despois había que facer un programa progresivo de aglomerado, empezar polas pistas que dan servicio a maior número de persoas e acabar polas que dan menos servicio, e cando acabes polas que dan menos servicio tens que empezar a renovar as que fixeche ao principio, non? Entonces eu creo que eso de andar botando gravilla por aí e tal, pues, o menos posible, non? Respecto a todo eso, los outros separaianos, non que pedíramos para o inmoble, sino que pedimos para todo o Concello, que me parece unha tontería, e nadie podría decir, oye, por que fan a aquel e non se fan a mí, non. Un plan, hai que facer un plan para todas as parroquias, e entón te olvidas dos rebacheo, e entón empezar, hai técnicos municipales que saben que poden facer eso, que iso non teñen por que facer os políticos, están aí os técnicos pagos, que fagan en cada mapa da parroquia a pista máis poblada, e empezas pola pista máis poblada, do máis poblado ao menos poblado. Eu sei que moitos van a dicir, que a nosotros non nos vai a chegar nunca. Bueno, oye, pero se hai un sitio onde hai 100 casas, non lle vas a ir a dar servicio onde hai 2, eso está máis claro que unha, pero bueno. E logo, pois, tamén, bueno, aquí a medio plazo tamén vai o mapa de saneamento e abastecimento, e, bueno, a urbanización por San Valentín, a relación de postos de traballo do Concello, que eso xa é, bueno, eso xa é, en fin, o tema do polígono de Vilar de Colo tamén está... Non vai arreglar o señor Vicente agora. Sí. Por que non va a gobernar? No caso de que chegue a gobernar, non cedo, soluciona o lado. Si, xa empezou el, e non lle deu tempo. Lo votaron antes. Bueno, aquí unha das cousas que habíamos falado na reunión, xa metimos aquí, pero xa a largo plazo, quer dicir, na legislatura, non? Quero que faláramos da cubrición da pista municipal. Vai dentro da legislatura, non vai do futuro. Bueno, a ver, vamos a ver. Eu teño claro unha cousa, e a cousa que teño clara é a seguinte. Antes de Os vestuarios. Eso é... Bueno, e o que si teño claro é que tamén vai, mira, renovación, vestuarios, pista de unimodo, señor, medio plazo tamén vai. Entonces, a ver, eu teño claro dúas cousas. Primeiro, temos un presidente da Xunta que, desde logo, non vai ser, o digo eu, xa sería ser soberbio, pero non é ser soberbio, vai a renovar outros 4 anos máis cando toquen as eleccións autonómicas. O sea que temos Feijóo, os anos ainda que quedan, mas para 4 anos máis. Iso é o meu punto de vista, ou, bueno, penso que é dos que estamos na lista. Exacto. Pero, sendo realista, penso que iso vai ser así. Como tamén penso que a Diputación da Coruña vai caer nas mans do Partido Popular nas próximas eleccións municipais. E como tan teño claro, porque así está pasando, e así por desgracia pasa, que non debería de ser, que desde logo os de uns miran primeiro por os outros. Iso está máis claro que non. Independientemente de que a Diputación nos mande papeles de quen este sobre 250 ou 260.000 euros para estas obras de planes de servicios que van a seguir vindo. Pero eu que si teño claro é que, dada esa circunstancia, me parece que vou a poder tirar máis por esas obras extraordinarias e a maiores, que non como se está facendo agora, que todo é cuestión de choque, e tú máis e yo menos, e tú máis e yo menos. Así non se vai a ningún lado, porque eu creo que política no Concello temos que facer estos 15 días, e despois hai que traballar. Non se pode estar todos os días buscando enfrentamientos para decir, bueno, a Xunta non me fai isto, non me fixo outro, non me fixo outro. Eu, outro día, recordeilles, non é que a Xunta fixera moito, pero resulta que
porque, bueno, que como Zapatero nadie dou os planes aos ayuntamientos como nesta hora. Mira, os 2 millóns que viñeron, aparte de como se invertiron e como se tiraron, os 2 primeiros millóns de euros que viñeron no plan é para a FENE, xa costa máis o muelle de Barallobra que está facendo a Xunta, que costa 2.200.000 euros. Ese muelle de Barallobra que está renovando. Logo despois houve outras actuacións, o mesmo que día, non, é que, bueno, o reforzamento da línea en San Valentín, das líneas de alta en San Valentín, non, eso non fai o ayuntamiento. Eso non fai o ayuntamiento. O ayuntamiento único que fai é facer o furado para que vai á conducción, nada máis. Despois, quen fai o reforzamento das líneas é a Xunta de Galicia, a Consellería de Industria e máis menos. Ni máis ni menos, pero, bueno. Cuidado, el gestionou a obra ben feita está porque se necesita. Pero que non me veña dicindo que a Xunta que non fai as obras. A renovación do firme, bueno, aquí se fixo a renovación do firme en Dimos, aí abaixo, non? Desde Cabañas hasta onde chegou, hasta o límite aí, hasta o límite. E en Maniños tamén, en Maniños hasta, me parece que foi hasta o puente do Río Vao. Mas que tardaron en pintar, ainda non acabaron de pintar todo. E tamén se fixo, bueno, tamén se fixo Marqués de Figueroa, e en Lubián se renovou a pista de Lubián, e a Xunta vai a facer a pista a de Almieiras, que vai xa a Almieiras. Esa vai na facer medio rural, que tamén está botando gravídico. Bueno, eu xa falei moito, Ahora, se queredes preguntar, eu contesto ou contestamos nos ao principal, bueno, a lista das nosas choradas, as tedes vosotros, non teño todo. Temos, e como eso, pois, por eso nosotros aí poñemos programa aberto, porque non vamos a detallar todo tal, pero por eso o programa aberto que lógicamente se irá completando. Porque si hai a preocupación un pouco interesante é o cuidado que hai que ter no plan de urbanismo con o Vilar de Coro. Eso é primordial. Bueno, eso é... Temos que na reunión que nos presentaron todo eso, nós aí dixemos o que tiñamos que decir, non? Que non estamos de acordo, que chegue o polígono pegado ás casas. Claro, que hai zona para meter zona verde, xardís e todo eso. A mí me importa un bledo. Xardís, isto e o outro. O que non ten por que chegar o polígono, esas propiedades do polígono, apegado ás casas. Porque a psicología que ten a xente que ten unha casa e que sabe que no plano lle vai chegar o polígono ali, por moito que lle digan que vai a ser uns xardís, que vai a haber zona verde e vai todo o rollo, o sono non vai a dormir. E aparte de iso é o que tamén eu creo que non lle dá valor ás propiedades, devalúa as propiedades estando así tan cerca do polígono. Claro, entonces é a preocupación, non? Porque, home, o alcalde Iván decía outro día, porque isto é un tema que nosotros lle machacamos xa desde fai tempo, non? Pero agora, como se está facendo o estudio do plan de urbanismo, aí é onde hai que estar preocupados. O que lle podemos preguntar onde vai facer o estudio arqueolóxico e medioambiental ese que foi ali a Madrid xunto Pepiño a buscar, porque eu quixera saber onde vai facer. No caso de Prismos, aí teñen un proxecto tamén dentro do que... Pero o normal xa sería que non chegue un polígono ali, non? Digo. O normal sería que fixese por encima da gasolinera, hacia arriba. O que pasa que parece que, según dicen, que afea un pouco a vista de Fene. Que curioso. Eso sí que non oiré. Eso é unha novedade para min, non sabía eu. Por eso te digo que aí non se vai a ver. Pero eu penso que o problema de visión non saca ben as cotas. Non saca ben as cotas, porque se o levo eu e saca cotas non se lle priva a visión ninguna. Falando do plan de urbanismo, hai que pensar en que o crecimento del inmoble son as praias, eso está claro. Entonces, o plan de urbanismo é que adaptado, porque a lei esa de ordenación do litoral, a visión esa tuvo tela, non sei a quen se lle ocorreu irse coa lancha ao centro da Ría de Ares e todo que veía desde ali ras. A ver, eu non comparto
Eu non sou técnico, pero eu non comparto o que di o técnico municipal. O litoral non se ve desde dentro. Eu digo os planos primeiros, pero despois se fixeron adiciones, que o sabes tamén, e a Xunta se aceptou, fixo un plan do litoral. E está todo o mundo conforme que nadie dixo ni un pío, porque se non estuveran conformes, estaban aí cas latas aí fora. Bueno, hombre. Pero houve que mandar e decirlle que rectificar a Xunta, todo hai que decir. Cuidadito, pero que iso é un trámite legal. Sabes tamén. Pero vamos a ver. Pero vamos a ver, aquí chegar un trámite. Porque tens que largar unha pedra.